Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 54, segundo intento de empezar este programa, vale, o sea, creo que isto non o debería dicir, pero falloume aquí a tecnología, pero moi contento de estar facendo esta conversa. Como dicía na anterior introducción, que non biches, pero bueno, vou a repetir, un mes de marzo que sirve para saldar un pouco unha deuda. Sempre houbo proxectos femeninos aquí, sempre houbo proxectos protagonizados por mulleres. Non é algo que ahora de repente pase, pero sí que é verdade que durante unha época, sobre todo na primeira parte, nas tres primeiras temporadas, non era tan habitual, e este mes de marzo quedou, bueno, toda a tempada está quedando moi guai en canto a proxectos femeninos, porque dixen máis nomes antes, pero mira, Lisca de aquí tamén pasaron por aquí, Duendes del Parque, Mon, Ángela Pardal, e este mes de marzo con a Sane, Xira Patricia, Marian, Celia Celiaca, vimos de Antía Muiño, perdón, Antía Muiño, ai Dios mío, como estuvo hoxe, Antía Muiño, e hoxe temos, e faime moita ilusión telas por aquí, a Claudia e a Marina, elas son Abril. Como estamos, rapazas? Que tal de novo? Hola. Hola, moi ben. Vamos a confiar que agora non pase nada e a conversa vai a ben para adiante, pero de verdade que me fai moita ilusión tervos por aquí. Estades comezando a presentar o que vai a ser o voso primeiro traballo, o voso primeiro disco. Vide xa dun tempiño con algunha que outra canción, moitos escenarios, moito percorrido, pero como vos dicía, vamos a comezar polo final porque, claro, ven agora o disco, ven xa ese traballo completo, xa é como non ese paso que todos os artistas, todos os grupos, como que é casi obligatorio, non? De, veña, vamos, polo menos paso que pase, ter un disco que sempre tamén axuda un pouco máis para ter certo recorrido. Como estades ante este lanzamento? Pois ilusionadas, a verdade. Foi moito traballo este último ano, sobre todo, a raíz das residencias Mariñán, que foi cando empezamos aí a poñernos en serio con vamos a facer un disco, xa de aquí non pasa. E nada, e foi unha experiencia moi guai. E eso, como que neste tempo traballamos moitísimo, pero tamén foi chulo porque como que creo que fomos atopando un pouco a nosa sonoridade e fiando así un pouco máis, sobre todo nas letras, que falen cousas que nos representen, mudamos moito as letras, sobre todo. E os arranxos tamén, un pouco, bueno, cousas. Sí, Eh, isto que ao final é a experiencia, non? Porque vos tedes o primeiro sinxelo publicado do 2023, imagino que antes de eso hai moito traballo previo, seguro que hubo xa moita cousa antes de eso, son moitos anos, pero ao final, no tempo no que estamos, é certo que para a industria musical e para moito público, pois hostia, tedes o voso primeiro sinxelo 2023, estamos 2026, ven agora o disco, pode parecer demasiado tempo mm. entre todo isto, ou máis canción, non, pero moito tempo para ter un disco, hostia, non vai a cousa moi lenta, pero que necesario é o que acabas de comentar de, ostras, vale, pasou este tempo, pero fuchedes pouco a pouco dando forma ao voso proxecto, encontrando o que queríades e estando cómodas, porque imagino que non é o mesmo publicar unha canción que a publicades porque credes que pode funcionar ou porque nese momento tal, pero agora xa sabedes o que queredes e como queredes. Sí. Sí, de feito para nós foi unha rayada, como levar tanto tempo sin sacar un disco, porque todo o mundo preguntaba: "Ai, para cando o disco?", non sei que, e nos, bueno, estamos traballando nesto. Para nós, a verdade é que tamén foi unha rayada, porque, bueno, vemos que a industria funciona como tan rápido e todo o mundo saca temas como con cada mes prácticamente, ¿no? Como moi rápido. E nós como que o noso xeito de traballar é como moi calmado e como, bueno, necesitamos o noso tempo, entón, pois sí, pero bueno, creo que quedamos bastante contentas. Preferimos facer as cousas así e logo quedarnos contentas, a verdade. É que eso é unha cousa que o tempo que levo facendo isto, as conversas, os proxectos que levo coñecidos, o que xa vas falando con xente, creo que a clave, sempre digo que eu non teño nin puta idea de como funciona a industria, o sea, eu sei como a xente lanza, falo con managers, falo con prensa, entón, bueno, te explica un pouco o porqué das cousas, non? Pero unha cousa que teño moi clara, e sobre todo a niveles moi emerxente, a niveles moi underground, a niveles de bueno, todavía, pois, como que se di,
pois estás dando os primeiros pasos, porque son 3 anos, 4 anos, pero, hostia, eso é moi pouco tempo no mundo da música. A clave é que todo o que se faga, todo o que se publique, todo o que se proxete, no momento polo menos que o facedes, que esteades cómodas, convencidas, porque depois igual dentro uns anos igual dices, hostia, pues este disco podíamos cambiar isto ou tal, porque pode pasar que a experiencia pode facer que as decisións pasadas se cambien. Pero, ostras, que sentido tería que sacades un disco no 2024 a prisas e que xa nese momento non vos gusta o que estades a publicar, porque vos queimaríades moitísimo. Sí, totalmente. O sea, a ver, é certo que sempre que sacamos algo como, ui, esto e aquello, non sei que. Pero bueno, eu este ano tamén aprendín a abrazar un pouco o momento vital no que estemos. É como dicir, vale, este disco sai así, do traballo todo o que fixemos, pero tamén do estado mental no que estamos, que é moi sobrepasadas, moito estrés, moitas cousas. Entón, abrazar un pouco ese contexto. Creo que abrazar o contexto para sentirte liberada unha vez que sae o disco é superimportante tamén para que ti non te quedes aí como... Porque tú ao final viches todo o proceso, viches as cousas que sí, as cousas que non, pero a xente cando escoita, cando sai, non sabe esas cousas, entón vai a ter unha percepción moito máis limpa, sin sentir todas esas inseguridades que veñen polo camiño, non? Entón, bueno, sí que para min foi moi sanador arropar ese contexto no que estábamos cada unha de nós e dicir, xa está, fixemos todo o que puidemos no momento no que estábamos e xa está. Porque... Sí, total, perdón. Sí, dime. Tamén disfrutalo, que ao final foi un proceso que tivo as súas cousas, nos rayamos moito e hubo momentos así tal, pero que foi un proceso que sempre se disfruta mogollón, estar no estudio, preparar os temas. O que pasa que eso, ao final foi unha época na que tiñamos tantos bolos que era difícil facer as dúas cousas, pero ao final conseguimos e tamén foi un traballar con Zalo, con Isaac, con Heavy, con toda a xente que participou, moitísimas máis xente aparte deles, pois foi super disfrutable. É que unha cousa que é unha pena que a xente non poida coñecer, porque lógicamente non se pode contar todo, nin a xente pois quere contar, pero é toda esta parte de atrás, non? Todo o compaginar traballos fora da música con traballos musicales, compaginar escenarios, percorrer kilómetros co que é detrás, compoñer ou facer as recollidas ou buscar as recollidas ou entender, porque agora falaremos desto, non é o mismo, entre comillas, facer a canción de outra maneira que igual baseándote nunha recollida, nun texto, nunha canción, nunha persona que vende aí que xa hai que tratalo seguramente de outra maneira, entrar no estudio, gravar, darlle voltas ao que se grava. Hostias, todo ese tempo, todas esas rompeduras de cabeza que se a xente o soubese na maioría dos casos, valoraría, eu creo, moito máis o que se publica, porque non é tan fácil, como dicíades agora, compaginar, mínimamente xa, olvidemos o traballo fora da música, compaginar escenario, con entrar en estudio, con compoñer, con gravar, con darlle voltas a todo, ostras, non é facer un encaixe de bolillos moi curioso, Sí, sí. Que te va a contar? O sea, foi muchísimo. Mira, vamos a... Ai, perdón. No, dime ti. Nada, al final nos o traballo fora dos bolos sigue sendo musical, porque nos damos clases as dúas, cada unha do seu instrumento, e, bueno, ao final está guai porque te mantén dentro da música, pero, bueno, sí que son cousas que ao final durante o curso temos menos bolos, entón tamén por eso seguimos con este curro. Pero, bueno, a veces nos volvemos un pouco locas. Que gravamos o disco literalmente no comezo do curso. Entón era toda a semana de traballo e toda a fin de grabación. Polas mañás antes de ir a traballar, refacer cousas que quedaban atrás. O sea, foi un mes de outubro que me iba a morir. Cantas horas libres tivechedes? Se hubo algún momento libre? Nada, non sea, non. A hora de comer e a de cenar. Sí. E seguro que mentres comíades e cenabades estabades falando de vamos a cambiar isto, vamos a facer isto. Eu si, esta letra non me convence, isto non sei que, este arranxo, non sei, eu loca. Non paraba, bola. Ahora vos vou preguntar moito máis do traballo, quero coñecer un poquinho máis deste primeiro sinxelo e o que se pode ir sabendo do resto, pero neste tempiño, porque claro,
son 3 anos, eu dicía que pouco tempo, porque realmente 3 anos, 4 anos de percorrido musical son moi pouco a valorar, o sea, é moito tempo en anos, pero de verdade que eu sempre lle direi a xente que 4 anos dun grupo non é nada, é estar todavía en pañales, isto que a xente non entenda, porque moitas veces hai proxectos, é certo que hai proxectos, e aquí en Galicia temos algúns moi cercanos e moi recientes, que en pouco tempo sube moitísimo e están en moitos lados, pero hai moitos proxectos a nivel España, a nivel Europa, a nivel mundo e a nivel Galicia que pasan moitos anos ata que pois a cousa comeza a funcionar ou hai cartos ou tal. Entón, non é pouco tempo, pero nestes anos, que é o que xa estades aprendendo ou estades vendo de como é a industria, de como é ter un proxecto musical que igual ao principio non sabíades que era así? Ostras, que boa pregunta. Claudia? Pois, non sei, o sea, nós tamén é verdad que cando comezamos porque nos gustaba tocar xuntas e ese un pouco, e bueno, e xa estivéramos na música antes, xa tivéramos un proxecto anterior, sin máis de adolescentes. Entón, fixemos un parón bastante grande as dúas na música, e foi como renacer un pouco, foi como decir, bueno, vamos a tocar así un pouco, pero era máis pois por tocar que por outra cousa, sabes? Non tiñamos, eu polo menos non tiña nunha expectativa de nada, nin de chegar a algún sitio, e sigo sin tela, a verdade. Como me gusta facelo, me gusta tocar con Marina, conectamos moi guai, tocar con unha amiga, o sea, non hai nada mellor que facer iso. Pero nunca teño moita pretensión de nada. É verdad que tamén tivemos moita sorte, porque ao pouco de comezar xa coñecimos a Ángela de Urdime, Sí. e empezamos a traballar con ela, e iso é unha cousa que, a verdade, moitas das bandas non teñen esa oportunidade, e iso te abre moito camiño, Facilita, sí. facilita moitísimo. Pero bueno, nós tamén temos a experiencia de ter currado antes e comerte todos os bares e, vamos, o que hai que facer un pouco tamén para pillar perspectiva, eu creo, sabes? Creo que é importante, o sea, bueno, a ver, ojalá todo fuera fantástico e pudiéramos cobrar ben dende o primeiro momento e todo eso, non? Pero sí que é verdad que ter a perspectiva de ir picando e picando e picando e que as cousas vayan saindo, entón vas tendo un pouco de mellores calidades en función tamén do teu traballo e de tal, pois creo que tamén é importante para relativizar e dicir, vale, pois agora teño todos estes privilexios, pero bueno, tamén coñezo os outros. Un pouco tal. Bueno, non sei se non resolve moito a pregunta. No, pero sí que dices algo moi guai e moi interesante, que é esta parte de picar pedra, esta parte de coñecer as caras un pouco máis amargas da industria para mismamente, ostras, picar pedra, percorrer certos sitios ou facer certas actuacións con nadie ou con pouca xente ou que non son de todo boas, seguramente vos serviron e vos sirven para, como dicíades, moitos concertos o ano pasado, compaginar concertos con grabación de disco e dicir, ostras, é que, mira, temos X concertos, estamos en X lugares, a xente nos está chamando para isto, joder, non será un coliseum, non será non sei que, pero estamos tendo moito máis do que tiñamos antes, que bonito o que está a pasar, non? Claro. Sí, como relativizar tamén, o sea, e tamén eu creo que non todos os proxectos ou todas as músicas valen para un coliseum ou para un macrofestival, sabes? Como tamén creo que hai que atopar un pouco o teu lugar no que a xente te valore e te escoite, porque a veces vas a tocar a sitios grandes e a xente pasa de ti e o pasas fatal. E logo vas a un bolo máis pequeniño e disfrutas moitísimo, porque a xente está atendendo o que ten que atender e non está esperando a seguinte banda facendo botellón polo Sí, menos. total. Eso non nos pasou, pero o temos visto, sabes? E como, bueno, non sei, perdón, Marina. No, perdón, eu creo que teño en rojo a conexión. Bueno, nada, eso que decía Claudia, que nos dende un principio nunca aspirábamos a tocar no Balaídos ni nada de eso, como que sempre tivemos proxectos de tocar en el peor bar de muerte, en el chiringuito, sabes, e viñamos como dunha música moi de batalla, e cando entramos a currar con Ángela e a como a establecer un pouco profesionalmente, bueno, de facer profesionalmente, pero bueno,
como a pensar en un montón de cousas que non son música, de repente as redes, de repente vídeos, de repente gravar, non sei que, bueno, gravar xa facíamos, pero como que non é escribir tan como un pouco máis, non sei. Pero nunca tiñamos un pouco expectativas de... Ao final, o folk, desde que comezamos a facelo, non era un movimento como o que é agora, non? Como un pouco máis comercial e un pouco máis que se abre a casi todos os espazos. Cando comezamos, sempre con a banda que temos adolescentes, vamos para señores maiores e sempre decíamos, joder, ojalá que as nosas colegas les gustase o que facemos. Agora, de repente, con esta banda estamos un pouco como nesa época no que o folk estaba máis aberto e gracias a eso tamén. Bueno, que me estou vendo polas ramas, pero... No, no te vas polas ramas porque aparte me mola centrarnos un pouco nesto, que hai unha cousa que tamén é un problema, eu dicía, da industria musical, como obliga ou como es que hai que sacar discos, como a xente o pide porque todo o mundo saca música, entón parece que todos tedes que sacar música todos os días. Tamén temos moi pervertido o que é o éxito. É dicir, eu comentaba o do Coliseum e tal, pero éxito máis alá do que se poida gañar en cartos ou non, que eso xa é outra parte, non? Pero non sei cantos concertos tivechedes o ano pasado, pero máis de 5 de 10 concertos, o sea, con facer 10 concertos creo que se pode considerar certo éxito porque todos vos coñecedes seguro proxectos, xente que está sacando música que só pode actuar 2-3 veces porque non consigue ninguna data, non teñe ningún festival que os chamen, en calquera estilo, xa non no voso, non calquera estilo. Entón, joder, igual nunca podes chegades a encher un recinto X, bueno, pero se conseguides manter o que estás mantendo agora, xa non digo máis. A mí xa me parece absolutamente maravilloso porque estás podendo levar a vosa música, estás podendo levar a vosa historia a máis de 5 ou 10 sitios, hostia, que maravilla. Sí, sí. O sea, o ano pasado tivemos casi 40 bolos e foi, o sea, foi muchísimo, o sea, bueno, 40, non sei, pero se non eran casi 40, eran 40. Sí, con que sexa máis de 30, eu dicía 10, con que sexa máis de 30 xa é unha locura porque vamos a pensar, poñendo en fin de semanas, tampouco son tantísimos fin de semana no ano, compaginado, que decir, son moitos días de subirse a escenarios, e moitos kilómetros e moitas horas. Sí, sí. Se concentra todo no verán, o sea, imagínate. Bueno, tamén en maio e en xuño curramos bastante. Aí atrás. Pero bueno, sí, é o que diste. O éxito é moi relativo e é o que ti entendas por satisfacción personal, eu creo, sabes? E para nós, eu creo que seguir podendo tocar, que nos vayan chamando, que nos vayan descubrindo, poder seguir vivindo disto, neste contexto, para min eso é éxito, non necesito nada máis, a verdade. Sí, non teño unha meta de nada, nin premio de nada, nin... No, como poder sobrevivir neste pequeno charco. Que xa é, que xa é. Que xa é bastante. E depois é eso, que vos fixechedes estes concertos, joder, sen disco, que dicir, que tamén para valorar, o sea, a xente vos pedía cando queres un disco, lógicamente a xente o quere, porque quere escoitar na casa, quere escoitar a vosa música, quere poder ir aos vosos concertos e poder acompañarvos cas cancións e tal, pero ao final, oye, hai cosas que pensamos que son obligatorias, que hai que facer ou seguir uns pasos, e non sempre ten por que ser así, e depois, lógicamente, oye, aquí seguramente hai que aplaudir moito, non, a xente de Urdime, que como dicíades tamén, esa faceta, ese apartado, ter alguén que vos axude en certas cousas, tamén facilita moito e como dicíades, é de valorar porque non todo o mundo pode acceder ou pode ter esas cousas, que aplauso tamén e admiración para o traballo que fan, que a máis constame que fan moito traballo de Dios con vos e con moitas cousiñas que andan por aí. Sí, sí. Efectivamente. Sí, nós tivemos moita sorte, porque xa o primeiro ano, eu creo que ten que ver con isto que falamos antes de que chegamos con este grupo no boom do folk, ¿no? Con as Tugueiras, Bayuca, todo este rollo. Entón, creo que eso nos facilita bastante o traballo. Se consumía moito a música, ¿no? Como había moito movimento de xente bailando e xente indo aos bolos como loca por bailar e por escoitar música tradi. Entonces, eu teño a sensación de que nos coincidí un pouco con eso e tivemos sorte de aguantar todos estos anos sin poder sacar sin ter por que sacar un disco e ter bolos igualmente. E eso foi bastante guai, a verdade.
A ver, e que tampouco, bueno, pois o proxecto pasou por moitas etapas e moitos cambios e tamén, pois mentalmente non podíamos telo feito antes por motivos personais, entón, pois ata que non se pode, non se pode, o No, no, sea, isto é así é así. e non é que igual día xente, hostia, seguides metidos nesta rueda, pero que é importante, o sea, de verdade, a vosa cabeza é a máis importante en todo, a hora de subirse un escenario para facer 30 concertos, a hora de sacar unha canción, a hora de sacar un disco, porque que a xente non se pense tampouco que con 30 concertos agora sodes as máis ricas do cementerio Buah, que claro, que 30 concertos seguramente pois se vos dá para poder sacar o disco e poder máis ou menos aguantar e vivir xa genial, pero que non compensa romperse a cabeza, non compensa estar facendo algo mal e agobiado para os cartos que hai, porque, hombre, eu que sei, se cada concerto recibes 100.000 euros como algunha banda internacional ou algunha banda española, pois diste, bueno, pois igual podo tolerar un pouquiño máis estar mal da cabeza porque podo ir a un psicólogo ou podo tentar arranxarme esa maneira, pero a un nivel underground emerxente a mente e estar 100% en condicións ou o máis cercano a un 100% é o vital para todo. sí, Totalmente. sí, efectivamente. Y ao final eso, incluso compaginando con curro y tal, malamente nos dá para vivir, o sea que bastante ben. En principio non nos podemos queixar, pero bueno, Mira, sempre tiramos a máis. estades Tiramos a máis. aquí para presentar, como dicíamos, este primeiro disco, este traballo que chega con este primeiro adianto, nas horas a velaíñas, como estou lendo por aquí, que me teño aberto para non confundirme, melodía recollida por Elena Alonso Pino de Toutón, por María Vidal de Pipo e Pichi, e aprendichedas do álbum As Cantigas de Elena. Claro, dentro do que facedes vos, eu dicía, non? Cando hai recollidas, cando hai basearse en outra xente, en cantigas ou en cánticos que hai aí, claro, xa hai moito máis traballo de Dios tamén para a hora de darlle forma. Como foi todo isto con respecto a este primeiro sinxelo? Pois, a ver, xa levábamos tempo tocando esta canción dende o principio, pero dimoslle unha volta. Entón, bueno, fixemos unha parte instrumental que tamén cadraba cos coros de Marina e non sei, foi guai. Eu eso, coñecimos a canción xa hai moitos anos, e como a recollida de Elena de Totó, de Elena Alonso, que era a señora que cantaba, non sei, como impactounos moitos, es como, non sei, a súa maneira de cantar, tan Sí, personal, non sei, como e a melodía era preciosa, entón como que nos chamou dende o primeiro momento, a verdade, foi un pouco flechazo. E non sei, pois foi bastante orgánico este tema xusto, porque levamos tempo tocando e é un tema que conecta moito nos concertos, por exemplo, porque facemos que a xente cante con nós, o retrouso. E entón normalmente se crea un momento moi bonito e moi de conexión todo o rato. Entón, bueno, neste caso, pois partimos bastante da recollida, pero bueno, eu lle din un pouco o meu aquel, non é exactamente o que fai ela, pero enténdese perfectamente que é esa melodía. O sea, se escoitas, sabes que é esa melodía. E así. E é verdad que a nivel letras decidimos manter as dúas primeiras letras orixinais, tamén como para facer unha pequena homenaxe tamén pois as informantes, as señoras que xa non están aquí, pero coas que empatizamos tanto e nos encantaría telas coñecido. E, bueno, un pouco facer unha conexión entre as que non están e as que están, pois o de a conexión entre o Aquén e o Alén, que son as que non están, e un pouco, bueno, pois conectar así para que manifestalas cando cantamos as dúas coplas. E a última sí que a fixo Petra Iglesias, que é a nosa colega e que nos está axudando en todas as letras do disco, algunhas compostas por ela, algunhas entre ela e eu, bueno, así, básicamente. Non sei se queres dicir algo máis, Marina, que es que... no, creo que está todo dito. Perdón.
E que guai, Non? porque eu comentaba que van vir por aquí as Ferriñas Bravas con Quique Varela, esa conversa está grabada antes que a vos, e falábamos un pouco desto, non? De esas mulleres, desa xente pois, que se encargou de facer recollidas, de toda esta cultura que temos, que eu personalmente, nesa conversa o recoñezo, e aquí o volvo a dicir, ata fai relativamente pouco, é algo que non valoraba, non me preocupaba. Leva existindo, se leva facendo moita xente leva facendo recollidas, leva dando vida a todo eso, e eu, a verdade é que non lle daba importancia, e cada vez son máis consciente do vital que son, do vitais que son, pois, para proxectos como o voso, para axudar ou para xenerar que irades contar as vosas historias, que irades dar vida, joder, que non, a música seguramente, a nosa música non sería moito do que é, se pon moitas veces a grupos medianamente recentes como pioneiros ou como necesarios, pero seguramente sen estas mulleres en toda a cultura Claro, non habería nin a mitad do que hai. nada, nada. No, e ao final a nós parecennos unha cousa tan importante como eso, darlles a importancia que ten e agradecerlles, ¿no? Como decir, joder, pues ao final levamos toda a vida cantando estas cancións e levamos tanto tempo facendo esta música a costa de eso, non? E non só das informantes, sino desa xente que fixo ese traballo de percorrer as vilas, de todas esas compiladoras. Entón, nós sempre nos bolos intentamos como mencionar e agradecer porque, bueno, tamén queremos que a xente que non está tendo isto en conta ou que non o sabe, porque directamente pode ser que non se saiba, pois bueno, pois eso, darlle importancia e creo que neste disco intentamos facer un traballo moi milimétrico de ligar todas estas cancións co seu orixe, porque, bueno, ás veces tamén pasa que non sempre partes da recollida, sino que esta canción a aprendes de non sei quen ou te chega por X ou por Y e logo tamén, pois, facer ese traballo de ao final un pouco detectivesco, non? Porque estábamos preguntando Total. a esta persoa, a esta outra, a Guillerme, a Xavier A Díaz, todos. a Leni Pérez, A Leti, investigando a Xandre, a todos. Hola, mira que esta canción tes recollida de esto. Locas, locas. as que cantaban, pero era a mesma letra, era outra melodía, non sei que, e hai un Cristo aí. É que xa escribir Sí, unha canción para calquera persona é complicado, darlle unha volta á letra, tal. Claro, neste caso hai moitas máis cousas por detrás que xa supón moito máis tempo incluso de facer, porque Sí. entendo que para vos tamén é necesario saber ou entender o contexto previo de onde ven, telo moi claro, tamén para saber despois o que ides interpretar ou como lle ides a dar forma, no? Que non sería o mesmo sen saber exactamente onde ven. Moitas veces tamén o que dicía Marina, que ao final aprendes unha melodía pois de outra xente, e nese caso é cando, vale, aprendes esta melodía desta maneira, pero queres ir para atrás e a coñecer o orixe, que pois quen a recolleu, vale, tal, tes a recollida, como a podes deixar, que isto tamén é como unha cousa complicada de acceder moitas veces ás recollidas, Sí. non? Como, hai recollidas que non, que sí que están públicas e que tal, pero hai outras que sí que é verdad que se non coñeces a persona, canle de non sei que, é difícil acceder a iso e coñecer a fonte primaria, non? Que é un Sí. pouco ese punto. E tamén é guai como nas que aprendimos dunha maneira e ao final do que ti aprendes ao que ti cantas, ao que ao final quedas, es que é como, bueno, unha cadea, non? Pero bueno, eu tamén o entendo como que a música tradicional é así, porque vai de boca en boca e vai de xeración en xeración. Entón, ao final non a vai a cantar igual quen sexa, pois Chisco ou Xandre ou quen sexa, ca min, non? Porque ao final, aínda que se base na mesma melodía, tú lle das o teu rollo un pouco, non? E eso para min é guai tamén, o sea, coñecer sempre a fonte primaria para min é super chulo, pois neste caso hai cousas que tivemos que ir para atrás para coñecelas, e as coñecimos como a posteriori, pero as valoras moitísimo tamén, porque xa fixeches moito traballo de arranxar un tema, de non sei que, de repente, cando escoitas a señora cantando esa melodía, como que te salen chiribitas nos ollos, como, ai, Dios mío, era esta canción, que é como coñecer a famosa de Turro, un pouco, Sí. ¿no? E como, joder, que gracias a isto nós temos isto, sabes? E senón non tería existido, por exemplo. A ver, e que chegara a poder coñecer ou a saber un pouco quen pode estar, quen puido cantar ou quen canta, o sea, que ten que ser realmente, pois eso, estás coñecendo a
pois poñer exemplos moi mundanos, moi mal posto este exemplo, pero tes un ídolo absoluto, molache Taylor Swift, Sí, sí. que escoitas, estás cara a cara con Taylor, te canta unha canción, pois o que se dice, hostia, es que a canción que estou cantando eu, me la está cantando ella ahora mismo, entón é como, guau, que guai, pois é un pouco o mismo, e cuidado unha cousa que Sí. estaba eu reflexionando, moito nos preocupamos agora con as plataformas digitales, cas redes sociales, de que as fotos en publicar para que no futuro ter aí todo isto sen plataformas digitais, sen grabacións, sen redes Total, sociais, e nada. canto tempo foron aguantando e pasando moitas cousas de xeración en xeración ou de pobo a pobo sen necesidade máis que de alguén cantando nunha foliada, desa foliada pa outra, desa pa outra, desa pa outra, e chegando aos tempos de agora, Totalmente, Sí, sí. sí, sí. Por eso lle damos tanto valor, porque ao final é unha cosa é casi un pouco arqueolóxico, sabes? É como Tal cual. bueno, pero bueno, sí, non sei, a nos flipa. Eu a verdade é que non, como sempre fun máis de tocar música instrumental que ven máis da gaita, non estiven tan en contacto con este mundo ata que comezamos este proxecto e alucinei, sabes? Entón, pero bueno, aí coa axuda de Claudia vamos Bueno, investigar. eu tamén aprendín moito estes anos, porque tampouco eu tamén empecé no folk antes que no tradi, o sea, a cantar foi casi o último que aprendín. Entrei antes en violín, que foi cando nos coñecimos, que a cantar e a tocar a pandeireta. Entón, para min tamén é unha cousa certamente, o sea, recente non, xa son moitos anos, non? Pero sí que é verdad que, por exemplo, en comparación con Ferriñas Bravas, que as coñecemos tamén, son majísimas, pois que elas xa mamaron iso dende o principio, o sea, dende a pandeireta, o canto, a asociación folclórica, pero eso vimos máis tarde. Empezamos co folk, co violín, todo iso, melodías instrumentais, o que dicía Marina, e despois entramos aí. E, bueno, foi un traballo aí de coñecer a máis xente, bueno, un traballo que te vas metendo aí no mundillo. Pero bueno, coa gaita pasa o mesmo, o sea, realmente hai informantes que tocan a gaita, hai cancioneros, o que pasa que eso sí que quizáis bueno, non o sei. Está un pouco máis, o sea, como que sí que está ata fai pouco o das cantantes e tal, excepto a xente que se dedicaba a facer como compilación e tal, non estaba tan Zado. como non sei como decirlo. Como que eu creo que o tema da gaita e dos gaiteiros estaba un pouco máis estudiado, xa non sei que me contaba, que a xente que fai másters de investigación de gaita xa estaban todos os traballos de fin de máster xa estaban feitos de gaita, non había máis gaiteiros. E, sin embargo, coas señoras, como que, bueno, como que é unha cousa un pouco máis recente, non? Dende o ano pasado tamén se lle deu como ese recoñecemento nas letras galegas que nos pareceu impresionante que eso pasase. Bueno, non sei xa onde estaba, pero creo que Son moitos anos de xente traballando, facendo país, pasando a bola, e de repente un día, pois, descubres iso e o contas a outra. Pois igual que te pasou a ti, pois coñecíchelo hai pouco, pero eu coñecino hai tanto, o sea, da igual, a cousa é iso, non? Cada un ten os seus procesos e os seus tempos no que descubrir as cousas, e está perfecto, da igual que leves 10 anos ou un mes, da igual, chegamos á mesma conclusión. Dende logo, importante coñecer e no meu caso dicía na conversa con Ferriñas que molaríame a partir de agora de traer un pouco máis xente máis relacionada co tradi, co folk, un pouco de esta parte aquí a Canle, porque por min, por saber eu, porque eso, ao mesmo que eu non era consciente, pois oxalá que pois tamén poder aportar un pouco e que a xente pois vaya un poquinho pois entendendo e sabendo todo o que hai detrás. O que hai detrás da canción? Porque estamos con esta parte de onde ven. Claro, despois está a parte de darlle esa forma, como dicíades, de darlle a vosa vida, de darlle a vosa interpretación, esa parte de musical, esa parte de estudio, porque claro, nos falamos moi fácil de sacar un disco, de facer isto, pero claro, hai que darlle a forma a canción, entrar nun estudio, gravar a instrumentación, gravar voz, gravar todo. Como foi ese proceso que, claro, viña desde sacar outras cancións e tal, pero agora xa con todo tan centrado como dicíades, como foi metervos desta maneira xa a darlle forma a todo e como é tamén, isto me interesa moitísimo, dicir, vale, xa está, isto queda así, non lle damos máis voltas, non nos preocupamos máis, isto se publica desta maneira.
Eso é o Pois máis esa jodido. parte o máis difícil, sí, porque, joe, pola miña parte, por exemplo, ata que non chego ao estudio, moitas veces me resulta un pouco difícil, tiven neste en concreto, neste disco, tiven un pouco un bloqueo creativo con algunhas cancións e ata que non cheguei ao estudio non saí un pouco deso, sabes, como que foi un momento moi calmado e moi guai, sabes, nos curramos sempre con Zalo, además, que nos facilita moitísimo as cousas porque, bueno, como que sabe sacarnos aí a chicha e sabe moi ben o que nos gusta e tal, e é un tipo que ten moi bo gusto e super creativo e tal, e nos encanta traballar con él, a verdad. E este disco foi a terceira pata, por non decir a primeira. Totalmente. Sí, sí. Entón, por esa parte, xa non sei por onde estaba. De calma no estudio e Como foi cousas entrar? superlativas. Bueno, foi xeñal, a verdade, como que antes do estudio tamén fixemos un pouco de traballo de preproducción, que foi durante esta etapa de bolos, que foi así un pouco convulsa. E entón, pois, levábamos todo máis ou menos preparado e no estudio foi estresante e hubo partes aí intensas e un pouco dramáticas, pero bueno, en xeral o estudio sempre é a parte máis divertida de todo, eu creo, porque bueno, hai que estar moi concentrado e hai que estar moi calmado e moi tal. Pero bueno, foi bastante guai. Que importante... Además gravamos Iba a dicir no, xa acabei. que importante a presencia de alguén que entenda o que queredes facer, porque eu sempre, isto tamén é unha cousa que intento moito, poñer en valor a figura do produtor, porque isto é unha cousa, as cancións salen dos grupos, salen da forma que sexa, non neste caso como xa falamos, pero o produtor ten unha función moi importante que pode elevar a canción a un punto moito mellor ou matala por completo facendo algo que non luzca o que hai detrás, esa preproducción, ese traballo previo. E en casos como o voso, eu sempre digo que hai tipo de música un pouco máis, entre comillas, vacía, moito máis sinxela, que xa está unha música, pois, 4 arranxos, 4 cousas, esa canción vai a funcionar porque ten unha fórmula un pouco máis comercial, un pouco máis tal. E no caso de cancións de autor, cancións moito máis sentimentais, no voso caso, que hai esta parte sentimental e esta parte musical, ostras, que alguén entenda o que se quere, hacia onde se quere camiñar e este acorde a vos a hora de traballar é importante e moi vital, como estás dicindo, cuidado. Sí, sí. Eu creo que lle deu todo, bueno, aparte que somos moi colegas, entón dende hai moito tempo, máis antes colegas que produtor. Entón, eso tamén axuda moito e ao final, pois, nos coñecemos moito, non? E tamén está guai porque nos vamos autorregulando os tres, non? Como, igual este está rayado e bloqueado, pero E o resto os axuda un outros pouquiño dous... a... Sí, como que vamos equilibrándonos así bastante. Es como, bueno, pues este está cruzado, pues bueno, vamos a deixarlo Cada aí. uno con su neurodivergencia. Sí, sí, totalmente. Pero bueno. E o proceso aí co disco foi guai, pero sí que é verdad que non fomos escoitando o resultado final por cada canción, porque como gravamos por pistas, pois grava Marina todos os violíns, eu todas as voces, todas as percus, entón, como que ata casi o final non pudemos escoitar como sonaba todo o arranxo e tal. Pero bueno, tamén está guai a veces non escoitalo todo. Como foi ese momento? Claro, porque ao final, claro, esta xente tamén unha cousa que non sabe, as cancións se poden gravar de moitas formas, se poden ir montando de moitas maneiras, unha é, como dicides, non, gravar por pistas, se gravan por pistas, igual se gravan os violíns de todas as cancións nun mesmo día, estas cousas depende como se organice cada un, non? Claro, é moi difícil moitas veces gravar desta maneira, porque ti estás gravando toda parte, igual non sabes exactamente como é outro, pero claro, despois escoitades esa primeira versión con todo montado, que sentichedes nese momento? Claro, que sí que é unha rayada, porque, por exemplo, eu gravei todos os violíns e logo os tiña que escoitar e decía, que horror, Dios mío, que hice, pero está todo fatal. E claro, logo cando xa vas sumando parte dices, bueno, vale, menos mal. Tal, sabes? Para mí foi un pouco así, porque eu, bueno, como que o paso un pouco mal, son bastante, bueno, somos as dúas bastante perfeccionistas e bastante exigentes co que facemos, pero sí, unha vez que xa escoitas todo xunto e máis Zalo tamén gravou sintetizadores en casi todos os temas, non? Como entre pequenos arranxos electrónicos e sintetizadores,
que ao final estaba todo como moito máis redondiño e logo despois de escoitar as mesturas con Heavy aínda máis, non? Como que entonces sí, foi guai. Sí, o sea, é o que di Marina, ao principio te sientes un pouco secuestrada porque estás aí tú co teu micro, tu cosa y vale, esta canción, vaya, outra canción, ¿de qué? Es como, Con la claca. locas, todas Solo locas, esa claca. chicas locas. Está como... Sí. Pero bueno, ao final, eu, a verdad, personalmente, hubo algún tema que me costou moito, pero porque era como moi sentido e aí sí que de repente como unha cousa tan personal, tan íntima, que non tiña nada máis que voz e unos detallitos, que de repente era como, Dios mío, o sea, pánico, me están escoitando, é como se me escoitaran, non sei, no meu cuarto chorar, sabes? Era como, Dios mío, que ninguén me escoite, por favor, que me muero. Costoume moitísimo. Pero outra que, por certo, sairá xa en marzo, outra canción, que así máis juguetona e un pouco así de pulla para a xente... Escarnio. Escarnio para a xente cabrona que nos jode a vida e para os narcisistas desta vida, así en xeral. Pois nesa pasei no genial, en plan, non sei que, o sea, foi como divertidísimo. Pasei no genial. Pues. Claro, que ao final contar historias, abrirse con historias personales, claro, na túa habitación, incluso nos concertos, que xa tamén se xenera de outra maneira, pois, o contas, a cantas e tal. Pero claro, cando se publica, cando se fai en disco, cando xa sabes que moita máis xente o vai escoitar, ese vértigo, ese medo de... Hostia, que como dices agora, que me parece maravilloso esa definición. Vanme escoitar como se estivese chorando no meu cuarto. Claro, eso ten que ser tamén complicado de non aceptalo, pero sí de ser consciente de que moita máis xente vai a chegar a sentimentos ou a historias. Esta segunda que decides agora, moito máis fácil porque é mellor que lle chega moita máis xente, que lle chega o escarnio a máis xente, pero algo máis sentimental é complicadiño tamén, non? Esa parte. Sí, e a hora de ter que interpretar, o sea, a movida é que tú tes que transmitir moitísimo e o único que tes diante é un micrófono e unha xente aí que lle está dando a rec, entón é como tan frío que é como, Dios mío, tes que inventarte a película cantando, o sea, tocando tamén, o sea, é así, eu, o sea, coa letra, en plan, vou a estrujar a letra porque senón, a ver, o sea, é complicado ter que, porque nun bolo tes outro sentimento ou miras a persona e lle cantas, eu que sei, eu miro pa Marina. Aquí no, o sea, micrófono e ala. Unha pecera, estás nunha pecera aí, estás aí e xa está. E ala, venga. A ver, que guai, que logo tiña un feedback de Marina, de Zalo e de Isaac, que foi quen grabou, que era como, ai, bueno, esa frase, guapísima, guapísima, outra máis, vai, tal, non sei que. E tú me está guapo porque quieres outra máis, déjame. Xa, pero era como, non sei, esta me sonou moi rara, non sei que. Bueno, en fin, o que decía Marina, rayadas de cada unha personas e tal. Pero guai, porque ao final nos fixemos moito support unhas ás outras. Entón foi como guai. E tamén gravar na aldea é moi guai, porque como podes comer tranquilamente na casa, non sei que, saes e hai pasariños, erva, o meu burro Pepiño, sabes, como... Hai unha calma que non hai no medio de Santiago, por exemplo. E iso tamén axuda moito a liberar a cabeza entre tema e tema e así. E unirvos, porque entendo polo que estás contando máis que vos uniu a todas as participantes desto na grabación vos de esos momentos de baixón, os momentos de agobio, os momentos de esto es una puta mierda lo que acabo de hacer. No, pero de verdad escóitate, que mira que guai, mira que ben sona o violín, mira a voz, non sei que tamén axuda a unir e a fortalecer o proxecto, que seguro que saídes deste proceso tamén moito máis forte vos do que erades antes xa. Sí. Ao final xa son moitos anos xuntas e traballamos juntas e somos prácticamente un matrimonio, diría, porque creo que é a persoa que máis vexo, a Claudia, na miña vida. E aguantando moitos anos xa, cuidado, que... Bueno, que non nos coñecemos dende que temos 16, o sea, fai
15 anos. Sí, ¿no? Casi 15 anos de amizade e de... Bueno, al principio obviamente non nos coñecíamos tanto, pero coñecímonos nun campamento de música, o sea, pode haber algo mellor na illa de San Simón. O sea, é Un campamento de como música na illa de San Simón. Hostia, que De fantasía. violín folk. Fidel, Sí. de cordas. E faise un festival moi guai tamén. Sí. E cada ano se dedica a unha cultura que mantenga o violín tradicional forte. Este ano toca Escocia. Spoiler. Que guai, que maravilloso. Non sabía deso, que guai. Xa, é que ninguén o sabe e é un sitio super guai, é como... E é moi especial, porque eso, é un campamento de crianzas, o das nenos é increíble, porque van dende nenos ata... Bueno, ahora abrimos unha sección juvenil e pois ata 25 anos ou así, creo que son. E nos coñecímonos ali. Eu empecé a tocar o violín ali. O sea, eu conectei de novo coa música aí e Marina tamén, porque estaba no conservatorio, Sí. e María Jorge de Caldo. Bueno, como que aí nos coñecimos e foi como un antes e despois para min na vida. O sea, eu nunca pensei que fora ser música, o último que pensaba que iba a ser na miña vida era música. E aquí estamos. Que guai, me encanta. O sea, porque xa veces que non vos preguntei exactamente o porqué da orixe de vos, pero esta parte que acabades de contar, máis alá do momento no que Abril se creou e se empezou a dar forma a isto, esta parte do campamento me parece absolutamente maravillosa. O lugar, a forma, o tipo de campamento. Todo. É maravilloso. É un sueño, o sea... Tes que vir este ano, sí. Sí, tedes que vir o en cordas. Ese sí que é para todos os públicos, e ven xente, hai concertos... Cando se celebra? Esta vez... Espera, digo... Me parece que o 5 de xullo, díxame que te conte. Espera, deixanos velo, porque somos... 5 de xullo, sí. O día 5. O sea, a primeira semana de xullo. Pois O domingo é o día grande. E hai microbolos... É moi guai, de verdad, é moi guai. Pois Aparte de que é a nosa casa, para non ser a nosa casa, o sea, é como... Todos os anos non faltamos ningún ano, agora somos monitoras tamén, artistas, bueno, empezamos como alumnas, bueno, eu empecé de axudante de produción, porque a verdad que campamento director e meu pai, entonces... O sea, ti fixetes todo nese campamento xa, o sea... Sí. Eu empecé xa currando, o sea, é verdad. Bueno, currando non, pero axudando e tal, porque eu non tocaba nada, que non tocaba nada. E ali empecé, había un bloque de violín iniciación e metíme aí. Que guai. Pero eu non tocaba, o sea, realmente non tocaba, en ese momento non tocaba nada, nin cantaba, eu pánico a cantar. O sea, foi como fun descubrindo todo, pois a partir de aí, como que desbloqueando pezas do puzzle aí. No sé, aí pasando etapas, pasando misións e descubrindo, como din ahora os xóvenes, skills, descubrindo skills. Sí, total. Como digo agora. O sea, que guai, e me anoto xa a data para mirar e tentar ir, porque me chama moita atención e me mola. Tens que vir, é moi guai. Anoto aí, e a xente que tamén anote a data, que mire tamén, cuidado, isto é importante, que mire as vosas redes, as vosas plataformas, para todo isto que vai a vir, todo este disco que poquinho a pouco ides a presentar, que nos próximos meses vai a ver a luz, e por ir un pouco rematando, por ir pechando esta conversa, que poderíamos estar moitas máis horas, e agora me surgen moitas máis preguntas a raíz deste campamento, que noutras futuras conversas xa vos farei para coñecer un pouquiño máis. Quero facervos os dous últimos bloques de preguntas. Volvo a repetir, que a xente está atenta ás vosas redes, tamén as miñas, que compartirei tamén todo o que vai a vir deste traballo, pero que estén atentos ao que ides a facer, a bolos, a todo o que vai vir a partir de agora. E vou a facer as dúas últimas que xa van un pouco fora do que é o proxecto de Abril, pero que son as que se manteñen sempre en todas as conversas. Unha é gustos musicales e outra é un test psicolóxico. Vale. A de gustos musicales é a jodida casi máis que o test psicolóxico, porque vou a preguntar por 2, 3 artistas, grupos que para vos sexan imprescindibles. Non teñen por que incidir a hora de facer Abril, de que digades, pois o que se me pode dicir un estilo totalmente distinto ao que facedes, que non vos provoca nada a hora de crear, pero que sí que vos guste, ou que teñan que ver con Abril, lógicamente, o que queirades. Pero claro, preguntar por isto é moitas veces complicado, porque ides a dicir 2 nomes ou 3, e despois vais a pichar a conversa e dices, hostia, podía ter... Mierda, este outro! Sí, total.
Pois nada, empezas ti, Marina. Cada unha ao seu. Sí, cada unha o seu, sí. Vale. Pois unha das miñas artistas favoritas sempre foi Amy Winehouse, que me parece que está super infravalorada, como que porque, bueno, é unha das voces do jazz aí que rompe un pouco con todo. Me encanta. Amo. Ahora, Claudia. No, di todas tú. Todas eu? E logo de todas eu, no? Di unha máis, así, polo menos. Tamén me encanta Billie Holiday. Eu son moi de jazz. Eu non escoito nunca a folk na miña casa, a verdade, escoito de todo menos folk. E no teu caso, Claudia? A ver, é que hubo moi por etapas, eu que sei. Pero Sí. bueno, é verdade que a artista que me fixo comezar a cantar un pouco máis en serio, máis tal, foi Silvia Pérez Cruz, porque a miña nai tamén lle gustaba moito e foi como unha conexión aí nai e filla. E bueno, aí empecé como a decir, wow, cuánta sensibilidade, sobre todo nos discos anteriores, o sea, bueno, de todo, pero sí, como que me abriu un pouco as portas a expresarme cantando, a cantar en xeral. A primeira vez que cantei en público para a miña familia foi un tema de Silvia Pérez Cruz e Javier Colina, no disco de En la imaginación. Increíble. O sea, e sí, como que me abriu bastante o mundo. Que guai, E que máis, a verdade. Non sei. Vale, non che vou a forzar a que digas outro, non pasa nada, deixámoslo para outra conversa tamén que... Vale, sí, así o penso mellor. O sea, que me gustan moitas cousas, entón eu que sei, poñer só un nome... Estamos moi a tope tamén con Jimena Amarillo, últimamente. Ai, sí. Guau, tamén. Sí, e con Amaya, eu. Eu con Amaya xa vos fago o test xa para pechar moi rápido. Eu escoitaba Amaya, moi pouco. Escoitaba algunha canción, moi guai e tal, pero sen máis. Funa a ver o Coliseu. Sí, eu tamén. Fun a cubrir o concerto para Mundo Sonoro. Fun ali para o bolo. Salín dali mega obsesionado. É que sí, é que ten un bolo brutal. Pareceume aquelo non pode ser que, o sea, me ven aquí ao puñetero Coliseum, me encho o Coliseum, sen poñerme nada no escenario máis que se tedes con todo o respeto do mundo, pero a instrumentación non me fai ninguna parafernalia, non me fai nada. Simplemente ela e toda a bandaza que leva. A bandaza. E foi como, banda. wow, momento como da arpa, por exemplo, o vello de punta e dicir, buah, estou vendo... No, é que eso... Es que sí. É moi loca, Maya, o sea que... O sea, a mí, sempre me molou, non sei que, cando empezou, porque me encanta o seu timbre, me encanta como canta, me parece que ten unha sensibilidade brutal e que é moi auténtica, o sea, que é moi ela, sabes, que ten moita personalidade. Pero este último disco, antes polo camiño o perdín, a verdad que non a escoitaba moito, pero este último disco me molou moito e cando vin os directos que tiña e tal, dixen, buah, por fin, alguén que pon un montón de músicos en riba do escenario porque ten a posibilidade de facelo, quero dicir. Sí, pero bueno, outra xente ten posibilidades económicas e pode facelo e non o fai, quero dicir... Brutal, sí. O sea, e é como moi guai, o sea, me parece un bolazo, a verdad. Pois mira, anotamos aí tamén a Maya como outro nome e vaya nomes dixeche desas dúas, vaya talentazos, vaya mulleres que guai, o que dixeches. Mira, vou a facer moi rápido, moi rápido o test psicolóxico da canle, vale? É un test para saber se sodes psicópatas ou non. É un test que pode parecer estúpido, pero cando o pensas é todavía moito máis estúpido. Aínda con todo está basado en estudios. Eu contratei a universidades como a da Illa de San Simón, que é unha universidade ali, que non sabedes, pero hai unha universidade ali, contrateina a Universidade de Carballo tamén e a Universidade de Mazaricos, que son universidades moi potentes, eu pagueilles para que me desen os estudios. Entón, son 3 bloques de preguntas culinarias ou de gustos culinarios. Vale. Tedes que cenar. Vale, increíble. Tedes que cenar porque é un vicio que temos os humanos, non? Nos gusta cenar, comer, desayunar, merendar, todo a comer a todas horas, pero na vosa casa única e exclusivamente tedes cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, non pasa nada. Ou a outra opción que tedes para cenar é ir a un restaurante, a un bar, onde van a facer a vosa comida favorita, a que máis vos gusta do mundo, con 2 condicionantes. O primeiro deles, hai que ir e volver baixo unha chuve torrencial, que é certo que para nós, os galegos, non pasa tampouco moito normalmente,
E outro condicionante é que a cociña onde se fai esa comida, digamos que as condicións higiénicas son un pouco cuestionables, porque hai ratas bañándose nas sopas, cucarachas, a comida que ten que estar conxelada leva 4 semanas fora. Que preferides? Joder. A ver, aquí temos un problema e é que Claudia é celíaca. Entón, nós sempre estamos condicionadas por... Vamos, por o sea, esta que os cosa. cereais, porque na miña casa tería cereais sin gluten e nesa cociña habería gluten. A ver, claro. O sea, O sea, nós sendo na sempre miña que- casa, se estiveran na casa de outra persona, estaría jodida por todos lados. Claro. Pero vamos, Entón, pois é un bajón o dos cereais, pero creo que... Vale, pois colledes os cereales e que iría primeiro, a leite ou os cereales? a leite. É que eu nunca tomo eso, a verdad. É que si non se quedan todo blandos. A mí, sí. Pero, non, pasa, é un pouco igual, non? A leite. Non, O sea, eu sempre que tomo eso, boto No, a leite non é igual. e logo vou Cambia. botando os cereais, Cambia, e coméndoos aos poucos para que non se me queden. Vale, o sea, que ti Ah, irías... eu tamén, así, sí. Vale, aí queda a resposta. Siguiente, quedades tamén outro día vos, agora vos digo os resultados. Vale. Pedes unhas pizzas e vos ides a algún bolo, a algunha festa, a tomar algo por aí. Volvedes de madrugada, a primeira hora da mañán, quizáis despois de tomar bebida con xeo deste que marea. Que a veces ti tomas, dices, no, es que, por que estás mal? No, el hielo, tal, bueno, pois o que sei, pois vale, xa está, é o que pensas. Volvedes de madrugada, a primeira hora da mañán tedes fame. Contemplades comer esa pizza que sobrou, porque sobrou unha pizza, un pouco de pizza da noite anterior, contemplades esas altas horas da madrugada comela. Home, claro, non? Vale, e como a comedes? Fría ou a quentades? Depende de canto xeo levemos en riba. Non? Home, eu son sempre pro de que entala. É verdad que depende da pizza, hai pizzas que perden moito quentándoas. Canto mellor é a pizza, normalmente, peor é recalentada. Pero, bueno, eu creo que Eu sempre deso mola. non sei. As miñas pizzas sempre son unha mierda. Xa. Xa. Menos as do farol, todas son unha mierda. E no Pois caso- non sei. o sea, ti como farías, Claudia? A quentas ou fría? Eu si estou iluminada, a meto na freidora de aire porque Claro. queda como de verdad. Air fryer. Pero no micro non me gusta porque queda toda... Vale, no micro non sería onde a quentaríades, non? No, ou fría ou na air fryer. Vale, pois última Porque pregunta. o forno tarda moito. Entonces, É curioso o que me acabas de decir, pero ahora vos digo. Última pregunta, tortilla de patacas. con patas. Non te creas. Bueno, aí vai. Tortilla de patacas, con cebola ou sin cebola? Con cebola. Eu teño que decir que me dá un pouco igual. Non, no teu caso, Claudia, se tes que tomarlas sin cebola, terías algún Nada, problema ou no. poderías? Que va, Vale. podo. E esa tortilla, a comedes mazacote, que se pode facer un edificio do ladrillo que é un punto intermedio ou un estilo Betanzos? Betanzos. É un intermedio. Intermedio Eu Betanzos ou intermedio. En casa fago intermedio, pero... Intermedio, sí. Pero máis tirando a Betanzos que a Mazacot. Un pouco de salmonelosis. Sempre está bien. Por experiencia está guai. Eu fui a maior, tiven salmonelosis e a tortilla que comín era mazacote, teño que dicilo, e tiven salmonelosis. E a dieta foi guai, o sea, perdín 20 kilos en 15 días. Tivo guai. Foi maravilloso, teño que dicilo. A perspectiva, no momento non foi tan bonito, pero a perspectiva, pois, axudoume a perder kilos. Está guai, pero bueno. Non quero facer aquí apoloxía da salmonelosis, por favor, pero así foi a historia. Vale, resultados. Ambas as dúas casos podo dicir que tanto Claudia como Marina sodes un 20% psicópatas. Solamente. Pues... Por que? Moi rapidamente. A ver. Os cereais con leite son sempre a mellor opción. Sempre son a mellor opción. Porque para que vas a moverte da casa que tes unha casa? Son sempre. E que hai que facer primeiro? Non digas que non, porque non é cousa miña, eu estudio. Eu paguei por estudio, non é que eu diga isto. E que hai que facer primeiro? Leite e despois os cereales. E sobre todo esa parte de botas uns pouquiños, comes, botas outros pouquiños, comes, que aí xa é unha persona, esas son as persoas mellores que hai no mundo. A tortilla de patacas con sin cebola, indiferente, non pasa nada, é un punto intermedio ou de Betanzos é como hai que comer a cocal, ven por aí tamén. Agora ven a parte da pizza. Porque a pizza sempre se come fría. Que pasa? Que vos acabades de dar unha clave, un punto que baixa
o porcentaje de psicopatía, porque comer a xeta quente é un 50%, porque a maioría da xente a quenta no microondas. Pero vos dichedes esa variante da air fryer que non contemplaban os meus estudios hasta fai pouco, que é certo que é quentala, pero a pizza non vai quedar chicle, vai quedar moito mellor. Entón, bueno, se pode tolerar. E un 20% creo que é un porcentaje bastante aceptable e bo. Non pasa nada, está ben, 20% de psicopatía, todo ben. Está genial. Está genial. A ver, estás falando con unhas auténticas críticas culinarias que nos encanta sair a comer por aí. Temos un grupo con noso técnico, con Luis, que, claro, pasamos o verán de bolos e comendo fora, entonces pues, sempre estamos falando. No, a de cousas que tens que ver por aí tamén, cuidado, que pouco se fala do de comer por aí, cuidado, Bueno, Sí. y sin gluten, xa ni te conto. Bueno, claro, no teu caso, Ya telita. arrastro a estas tamén, claro, que remedio. Lles queda. No teu caso, telita, cuidado. Tamén outro melón que se podería abrir e falar moito dos sitios sen gluten ou dos sitios que dicen que é sen gluten e hai contaminación cruzada, que ahora teño varios amigos que tamén son celíacos e tamén entendes e comprendes todo o complicado que hai por aí. É complicado. Que está difícil. Pois, rapazas, mil gracias por ter pasado por aquí. Espero que pasarades un anaquiño o suficientemente agradable como para polo menos volver en algún momento ou que non sexa traumático pensar nesto, que digan, bueno, pues estivo bastante ben, así que espero que o pasarades guai. Foi moi guai. Gracias, sí. Mil gracias. E Ata próxima. simplemente a xente que veu isto, o que sempre digo, se alguén me coñeceu por vos, que vaya a ver todas as conversas que teño, non que as vaya a ver porque son moitas horas de conversa, pero que miren o radar con tal artista, pois que vai a escutar a súa música, que descubra todo o talentazo que temos aquí en Galicia e outra xente de fora de Galicia que decidiu, non sei por qué, visitar a miña canle, e o que se vai vir despois, xa o dixen ao principio, pero imos a ter a Fatal dende Valencia, Quique Varela e a Ferriñas Bravas, que me foi moita ilusión, e de verdade que esa conversa aí desagozar moitísimo. Vai vir outro rapaz que tamén vende de fora, pero que gravou en Vigo, como é Alejo, moito rock imos a ter aí, e o que se vai vir despois en abril, non o digo, pero xente ides a ser, vai ser casi tan bo como a música que fai abril, fíjate tú que casualidade, que bonito queda isto. Vémonos na próxima conversa, xente, pero sobre todo, vémonos onde haxa música en directo, e se esa música é a de abril, pois que queres que vos diga, mellor que mellor. Ata a próxima, xente, chao, chao.